antes, non había así declaracións ou sustancia na entrevista. E xente, creo que me preguntaches por que me gustaría entrevistar, algo así, sí? Sí, a quen che gustaría entrevistar que nunca puideches facelo? Pois eu creo que pode haber como dúas ou tres persoas. Unha é Nick Cave, que é un cantante australiano bastante caustico, coido que co xornalista sempre é o ogro, esa persoa que todo mundo se enfrenta como moito medo a cando teñen posibilidad de entrevistalo. Me gustaría, pois, eso, enfrentarme a él e a ver si, non sei, si saio vivo desa ou incluso a mellor chegamos a entendernos e él pode decir algo e se encontra cómodo, non? Me gustaría, pois, intentalo. No, tampouco son moito de mitos, pero teño que decir que, bueno, pois, houve unha, polo menos unha canción ou unha persona que no ano 80 fixo que a miña concepción da música cambiara un pouco e era Paul Weller, non o seguín tanto últimamente, pero sí me gustaría a mellor falar con él precisamente por ese feito. E non sei, eu creo que coido que Elvis Costello, que xa falei con él, pero bueno, gustaríame falar de novo para intentar de sacar o mellor o que non saliu en esa primeira conversa, non? É difícil cando está un artista de promoción, que imagino que sería cando tiveres máis posibilidades de falar. Eles están cansos, o mellor son respostas robóticas, non? Claro, fíxate que pode haber o mellor hasta 20 conversas de media hora durante un día. Entón, cando chega, bueno, xa co primeiro, pero xa non digo cando te toca ser un dos últimos. E esa é a maior parte das situacións nas que ti podes entrevistar a un músico de pop ou de rock. A través das discográficas, evidentemente, si te tes o contacto fora dese circo, dese círculo, perdón, pois é máis doado ter unha entrevista a marxes desa rolda de promoción. Entón, enfrentarse a unha persona en 20 minutos e intentar sacar algo é harto complicado. Por eso a maior parte das entrevistas saen sin sustancias, algo que evidentemente afecta a ese disco que les están presentando, y cando se saen de eso, cando conseguimos sacar algo máis o que a entrevista se convirta nunha conversa, nunha charla, no que o artista se atope cómodo, pois penso que eso é, pois son precisamente esas 47 que están aí, alguna máis, pero eso é o que realmente interesa, non? A ver, quen lle pediu o seu marido que non puñera música na casa? Pois mira, é unha cantante norteamericana, chamase Betty LaVette, unha cantante de soul que durante 40 anos estivo totalmente esquecida, e ninguén lle facía caso. No ano 2005, pois, cunha reedición dun disco seu do ano 67, pois volveu á actualidade, e a máis un disco do ano 2005 tamén exquisito, estupendo, que os recomendaría a todo mundo que escoitara. E entón, bueno, pois tiven oportunidade de falar con ela, e para empezar sorprendeuse moito de que alguén en España tivera interese en eso, en facerlle algunhas preguntas. Estaba moi sorprendida, logo fixome reír bastante porque me trataba de neno. Oh, veneno, pero como me preguntas eso? Pero se eso, se eu a estas edades siguen un triunfo, non o mesmo que cando tiven 15 anos ou que se tivera tido en aquel momento. Foi, pois, xa digo, unha entrevista bastante simpática, distinta, e sobre todo unha persona que estaba xa a súa idade bastante descreída de todo este mundo, non? Quen disfruta moitísimo camiñando descalzo polos prados galegos? Bueno, ese é Albert Pla, que en concreto fixe unha película con Isabel Coixet en sí. Galicia, creo que para a zona de Monforte, e o que me decía era precisamente eso, que a él encantaba, e incluso creo que foi no inverno andar de estado por aí. E por certo, non contestei a pregunta anterior, pero que quería decir de Betty LaVette, que ela estaba xa tamén bastante de volta do mundo da música, de escoitar música todo o día, e decía que quien ponía música na súa casa que era o seu marido, que a ela nin lle interesaban as novedades, nin... entonces que ponía música ao seu marido se algo lle gustaba, pois ben, e senón que había moitas veces xa que lle tiña que decir tamén que paraba coa música, porque xa eran moitas horas con música, non? A ver, unha para papel Cuxer. Quen entraron sí. Nun bar cunhas señoritas en Venezuela e acabaron tocando con todo o mundo? Son el último de la fila. Eso me comentaron a mí, polo menos no ano, creo que foi 88, cando falei con Manolo e Kimi. E a máis Manolo me decía
una cosa muy curiosa, que por fin conocer aquello de América, que él creía que aquello de América era una invención, que cuando por fin conseguí ir a la porque descubrió que no, que realmente América existía. No sé hasta qué punto había ironía en sus verbas, pero bueno, eso fue lo que dije. Bueno, pues alguna de estas respuestas, algunas de estas preguntas, seguro que cosas sumamente interesantes de estas 47 entrevistas que se incluyen en Retratos Pop. O terceiro libro, último traballo, editado en TV por Xavier Baliño. Xavier, como sempre, moitas gracias por nos atender. Boas noites e bo viaxe. Pues muchísimas gracias, Tete, y a ver si llegamos a tiempo a casa. Chao. Chao.